porque el sistema tiene que ser sostenible. No se puede hacer a base de ocurrencias, como se está planteando aquí. Y por eso hay que volver al Pacto de Toledo. Silencio, y eso silencio, es por favor. lo que nosotros planteamos. Señora Cid, vostede se debe de creer que somos tontas e tontos. Si aquí hai alguén que emprega a demagoxia, dende logo é vostede. Parece que se cree o que di, pero dende logo nos non o podemos creer. E mire, cando fala deste goberno e di que promete, pero que non fai nada, recorde e non esqueza e grave este dato na súa memoria. Este goberno municipal foi o primeiro en cumprir o 80% do seu programa electoral. Cumpre, señora Luisa Cid, aprendan. E ben, imos falar do importante. Dende logo, os están aquí acompañándonos as pensionistas, unhas persoas que están fartas. Primeiro, fixeron de rede familiar cando o mercado laboral directamente condenou as súas fillas, os seus fillos, as súas netas e os seus netos ao paro e a salarios auténticamente precarios. Despois, tiveron que asumir o repago sanitario. Lémbranse, máis tarde, os recortes na lei de dependencia. E o último, co que veñen as señoras e os señores do Partido Popular é facer fronte á inflación que está existindo neste país con un vergoñento 0,25. Vergoñento. E vamos ás causas, por suposto que sí. Vamos a falar, señora Cid, de por que estamos en esta situación. Vamos a falar das reformas laborais, efectivamente, da do 2010, da reforma laboral do 2012, que disparou o paro, que rebaixou salarios, que creou neste país precariedade laboral masiva. Que conseguiron estas reformas laborais? Déficit na seguridade social. Por qué? Porque non había cotizacións. E aí se imos a engadirlle tamén o Pacto de Toledo. Claro que sí, se o acaban de facer saltar polos aires vostedes. Coa lei de 2013, a lei do factor de sustentabilidade. Vostedes, dende o Partido Popular, fixérona saltar polos aires. Dende logo, a súa estrategia é máis que evidente, é acudir ás entidades privadas para que finalmente sexan as que asuman estas pensións.